Así de alto e así de claro, o futuro é feminista ou non será. A Praza da Ferrería viuse desbordada para acoller as reivindicacións dos centos e centos de mulleres que hoxe tomaron Pontevedra. A folga de 24 horas serve para reclamar unha igualdade real de oportunidades e dereitos entre homes e mulleres. Unha xornada de paro feminista laboral, de coidados, de consumo estudantil e asociativa a que estiveron chamadas todas as mulleres de España. Os motivos están máis que xustificados. Por toda a desigualdade que sufrimos no día a día, tanto a nivel laboral como estudiantil, os porcentaxes son moi preocupantes, o número de mulleres que se gradúan é máis grande que de homes, por exemplo, no ámbito estudiantil, pero despois traballadoras no CSIC como investigadoras hai un 40 e pouco por cento, non chega ao 50, pese a ser moitas máis que nos graduamos. Bueno, porque lo tengo muy claro, porque si no luchamos nosotras y vosotros que nos apoyáis, pues las cosas no cambian. Por mí, por mis sobrinas, por mis abuelas, por mis bisabuelas, por mi madre, que han sido siempre unas luchadoras, muchas veces sin voz, y ahora por fin la tienen. Una, porque soy mujer, porque soy feminista y porque tenemos que mover el mundo. Totalmente necesario, cuantas más mejor. Porque es necesario salir y loitar por los nuestros derechos. Dado el panorama político que tenemos ahora mismo y con lo que tenemos ahí amenazando, teníamos que salir a reivindicarnos y a decir que no vamos a dar ni un paso atrás y que vamos a seguir luchando por nuestros derechos como les tocó hacer a nuestras madres y a nuestras abuelas, pues ahora es nuestro turno. Tanto o acto desta mañá como deste serán foron convocados polo colectivo Galegas 8M. No primeiro, as encargadas de ler o manifesto foron 5 mulleres da cidade vinculadas históricamente ao movemento feminista. Abaixo, acaparadores e que onte como hoxe explotan a nosa clase, xoñan a nosa terra. Hoxe recollemos o seu legado, a súa loita contra os tiráns de esa que tamén é a nosa. Reivindicamos a nosa revolta como fillas daquela con empeño de manter acceso á revolución que as mulleres construímos contra o patriarcado, o capitalismo, o racismo e toda forma de explotación. Facemos folga de mulleres este 8 de marzo para exixir un plan integral que protexa as nosas vidas do machismo e das violencias machistas e que estea dotado de recursos económicos, sociais, médicos, judiciais e políticos reais e eficaces, porque queremos parar de contar asesinadas, lesionadas. Violadas, agredidas, discriminadas, presas, exiliadas, emigradas, empobrecidas e excluidas. Na concentración participaron de xeito maioritario mulleres, aínda que tamén puidemos ver algún que outro home nun segundo plano, tal como demandaba o colectivo convocante desta folga de mulleres. A convocatoria repetiu o éxito da cita do ano pasado.